O Concello de Ribeira segue a promover diversos investimentos nas parroquias co dobre obxectivo de reforzar os servizos no rural e garantir a seguridade viaria. Nesta liña, vende a xudicar a pavimentación da rúa Castelao para o que foi preciso habilitar unha partida orzamentaria, posto que o proxecto aprobado polo anterior executivo non contaba con dotación económica para o asfaltado. Para nós era unha prioridade garantir que o pavimento estea en correcto estado para garantizar a seguridade viaria. Indicar e informar a toda a veciñanza que non había unha partida económica para poder realizar esa pavimentación con cargo ao proxecto que no seu día se aprobaba por parte do Partido Popular e, por tanto, este goberno municipal tivo que habilitar unha partida orzamentaria para asfaltar unha das principais rúas da parroquia de Aguiño. Ademais da renovación do pavimento, procederase a instalación de pasos elevados para garantir a accesibilidade universal e contribuir ao calmado do tráfico. Mellorar a seguridade viaria para todas as persoas que discorren en vehículo para a parroquia de Aguiño, pero tamén garantir a accesibilidade universal, xa que haberá pasos elevados para unir unha e outra beira rúa e, ademais, calmar esa velocidade do tráfico. Sabemos que é unha das necesidades e prioridades da parroquia de Aguiño ese calmado de tráfico que nos piden os veciños e veciñas. Esta actuación vense sumar á renovación da rúa Francisco Lorenzo Mariño xa en servizo ou as de Praia da Ribeira Luís Seoane en execución.